É triste, pero o ciclo das vacalouras acaba así. Tras varios anos como larvas, alimentándose de madeira podre, etc., pois chega a época de salir da metamorfose, aparearse e morrer. É triste porque penso que son especiais, non? Pero acaban así todos, e dando lugar a nova xeración. Novas xeracións que volverán a completar o ciclo. Este é un macho, por certo. Aquí o poño na man para que vexades o tamaño que ten. Este debe estar, se contamos cornos e todo, eu que sei, 8, 9, case 10 centímetros quizás, non o sei, habrá que medelo ben, non? Pero, como vedes, é un escarabello bastante grande. E penso que, bueno, que nos gusta isto, bastante bonito, non? Unha pena que o ciclo se acaba así tan rapidamente. Tan rapidamente, porque a máis non está... non foi ninguna presa que o comeu nen nada, está, pois, literalmente morto, ¿no? Ciclo terminado. Penso eu, vamos. Que non ten ningún tipo de lesión importante nen nada. Pois nada, ata aquí chega a vida e próximas xeracións, como decía, que virán nos próximos anos.